Por fin estamos xa con Nélida. Oxe, tens que perdonar que te estuvemos esperando moito tempo. Non tuve nada, non pasa nada. E ao millón mañá tens que madrugar. Non pasa, non, non. A que hora te levantas tú, por exemplo, un día normal, que non haxe escuela? Ah, eu non teño que ir á escuela. Pero a que hora te levantas tú, normal? Eu, os que teño na casa, tampouco teño que ir á escuela. Pero que sei, ás 10. Ai, non, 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 non. Más tarde? Ás 9, 8 e media. E cando vas ás 9? Vou pasear, mas están os outros na cama. Ás 8 e media da mañá? Sí, entón, o día un para ir cobrar, levantar hasta a 7 ou así, xa. No, hai máis ansia, non? Bueno, vamos con Nélida. Como sempre, vamos a analizar cousas que pasan, vale, Nélida? E pedirche a túa opinión. Sí. Oxe vamos a falar, non sei se pasou a ti algunha vez, de que un fillo ou unha filla che metan ao mozo ou a moza na casa. Pero non que o metan para comer, eh? Que o metan na casa pa... Sí, xa, pa escribir. Pa mandar unha carta. Pa mandar unha carta. Había tempo que non escoitaba eso de vamos mandar unha carta, eh? Qué bueno, qué bueno. Antes mandábanse moitas cartas, verdad? Sí. Telegramas e todo, sí, bueno. Ahora mándanse menos cartas. Sí, ahora no. Tú mandas cartas igual que antes, no? Sí, pa. Eu agora xa non mando cartas, nin telegramas, nin... Bueno... Eu agora ti por ti e nada máis. Claro, a chavalada empeza con telegrama e, pois, metes a carta xa máis. Sí, sí. Hombre, Solón, que pasa? Vamos a ver a un... O que estás vendo agora, por exemplo. O que estou vendo, me xa. Esa persona anónima que está tirada aí na cama. Este é un mozo. Este é un mozo, vale? Ah, sí, sí. Porque está na casa da moza, na casa dos pais da moza, vale? Sí, sí, a ver subir. Vamos a ver o que pasa, vale? Acción. ¡Revéntame viva! Para, que me reventas a min. Ai, claro. Tesme que perdoar, fun moi brusca. Ti que está un pouquinho a cousa. Tranquilo, non te preocupes, que vou con máis calma. Perdona, Sari, pero que estou nervioso. Teño medo que veñan teus pais. Ai, non te preocupes, porque, mira, están falando coa profesora do Insti. Inda lles vai levar moito tempo. Quen se pone en riba? Ti ou eu, veña da igual, te importa, vai. Ai, bo. Bueno, están aí, van mandar un... A madre, a madre. Nena! Estás na habitación? Stop! Chegou a nai e colleu a filla co mozo na cama, non sabía nada. Sí, sí. Que pensas... Señora, non se ría, por favor. Que pensas que vai facer a nai ahora que cachou a filla co mozo na cama? Que pensas que pode facer? Pois botar a mamá a plantala fora xa. Sí. Eu penso que sí. Home, pois, senón eu vai a pasar mal a ela, eh? Porque o mozo é un pouco... A ver, Nélida, tú dís que vai quitar a filla de aí pa quitarla do mozo, básicamente. Home, claro, porque como vou tomar o tempo xunta aí, vexo a má. Vamos a ver que pasa, vale? Vamos, vamos. Vamos a ver que fai a nai nesta situación, vale? Acción. Bueno, como chove, eh? Non vin o parte, pero creo que pa mañá andan igual, eh? Señora, isto non é o que parece, eh? Ti cala a boca e deixame a min. Se va dixo que má, mañá é unha tarde de sol. Cala a boca, pas non! Stop! Disimulou. Sabes cando mirades as madres pa baixo como que non queredes ver? Sí, sí. Que facedes que non vedes. Ai, que facemos, pero miramos moi bien, moi bien. Pero tedes moito... Mira, moitos! Moitos. Pero a nais tedes moito vicio de facer que non vedes. Sí. O mellor levo ao fillo fumando 10 anos e... E dixo un día, mamá, fumo, non? Xa, sei, xa. Xa me di cuenta. Vale, agora vai chegar o pai. Uf. Aí sí que vai ser máis. Vai ser máis gorda, dices, non? Vai ver a filla aí con
con un señor en la cama. Pasar mala. Perdona que le chame, señora, que no conozco de nada. No, no. Es verdad. Vamos a ver qué pasa con Pai, ¿vale? Sí. Venga, acción. Bueno, nena, como veo que estás estudiando con tu compañero, yo deixo-vos, ¿vale? Pero mira, estudiade mejor no escritorio, sí. Porque puede vir teu pai, ¿no sabes? Claro, queda raro. Sí. ¡Cariño! ¿Dónde está, nena? ¡Papá! ¿Sabes yo que tengo que hablar con él? Es que este señor no estará zumbando a nosa nena aquí en la casa, ¿no? Papá, esto no es exactamente lo que parece. No, no es lo que parece. ¡Estáme zumbando a mí! ¡Ay! ¡Ay, desencarnación! Buscando a cabes que chames a tu hermana que hay que ir comer los sábados. Tú mira a Nai, esto ya es un caso exagerado, ¿eh? A Nai, por librar a la filla. A Nai, ¿qué pasó? A Nai, pasad de palada. Un aplauso para los actores, hombre. Está un caso sagrado, porque a Nai, por librar a filla, dijo que estaba con él, ¿eh? Sí. Por librar a filla, ¿eh? Es triste eso, ¿eh? Es triste. Yo eso no faría nunca. No, no. Ella fue por... Ahora de un mozo de un sitio, ¿eh? Ahora puñaron... Ahora puñaron a comer tortilla, ahora bien. Oh. Bueno, esto fue... Esto ahora que vamos a hacer es el día siguiente. Sí. Ahora ya conocieron a un mozo de cativa, e invitaron a comer a casa, ¿no? Porque casa, dice, claro. Se me va a ir zumbar, por lo menos que coman. Es verdad, que no coño anemia. Y entonces... entonces invitó-nos xa a comer, ¿vale? Para presentar yo a seus pais, sí. Creo que les quer decir que se va a casar con él, algo así. Vámonos a ver, ¿vale? Después pregunto. Acción. Ahora no como, cabrón. Mamá, ¿ti sabes si papá va a tardar mucho en llegar? No creo, ¿eh? Ha de estar a vir, pero... Y de comiendo, ¿eh? Da que bueno, veo que o teu mozo ya le va un cacho comiendo, pero bueno. Toma, nena. Es que quería comentarte una cosa sobre Ramón. No me asustes, ¿eh? Dime. No, a ver, es que resulta que Ramón tuvo una relación antes. Ya se ve que no hay ningún rapaz. Sí, pero es que aquella relación que tuvo anterior fue muy productiva. A ver, nena, canta claro. Ramón ten tres fillos. ¡Stop! Ainda pongo plato, tío. Ainda pongo plato pa. Tú ponte no caso, Nélida. A filla presenta cho ao mozo que se queren casar e dixe que él ten tres fillos doutra relación. Xa non acababa de comer. ¿Eh? Xa non acababa de comer. Iba a tomar o café, pero a outro sitio. Bueno, pero non pasa nada. Tuvo tres fillos doutro matrimonio. Sí, é que... Non gusta eso. Que... E logo eso está ben. E quere se casar con este. Ah, está chibúa. Bueno, porque a mellor foi lle mal, separáronse, agora quere refacer a súa vida e... No, pero... Tú non admitirías eso, o que? Bueno, non te gustaría, digamos, non? Non. Non? Non. Tres parece moitos, non? Sí. Mira, se ainda fora un, pero tres, sí. Se está ben. Non, hai razón, porque un, vai, un máis na casa... É verdad, pero tres, se moito. Pero tres. Sí. Entón, tú pensas que vai facer a madre dela? A madre dela ainda... Tengo que aguantar, non, o que? Eu penso que a nai dela tamén vai non a mandar a paseo, me parece, eh? Se for un solo, ela xa está mirando para baixo, pero... Vamos a ver que fai a nai. Acción! Ué... Tres fillos, dixestes? Sí, tres. Tres fillos. Tres fillos ten. Tres. Tres. Nin sete, nin dous, tres. Tres, non? Ten tres, o pequeno, o do medio e o maior. Tres. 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 Tres tristes fillos, ten. Bueno.
Mira, rapaz. Tres. Pa min, os teus fillos van ser como se foran os meus netos. Non lles vai faltar de nada, eu vou nos criar, de verdad, como se lle teño que dar eu de mamar, eh? Pero non te pases, mamá, que o máis novo ten 15 anos, por favor. Está o bicho aí que o levou ben, eh? Dixo que trouxera para casa como se foran netos dela, eh? Esta é máis buena que a ti, tú nada, eh? Pues, fuera todo. Sí, é mellor que a min, eh? Sí. Home, que darlle de mamar ahora a tres... Tamén. Sí. Faisixe bastante, non? Bueno, a madre foi no levando, pero agora vai vir o pai. Ah, claro. Que non sei se o levará tan ben. Sí. Vale, vamos a ver que pasa co pai. Vamos alá. Acción. Bueno, agora a ver como toma teu pai. Porque xa sabes. Xa, pero ti axudasme, non? Se ves que a cousa se pon mala e tensa... Eu axudo, pero... A ver... Boas noites. Que tal, churra? Que? Que? Que horas son estas? Xa ves da taberna, non? Que taberna, muller? Se salía hora de traballar. Ti, que queres amasar a vida? Deixame tranquilo, muller. Come aí, como fiambre, chorizo, salchicho. Non mo quentes, non mo quentes, que xa ven encendido, por favor. A nena quere dicirche algo? No, antes de nada, vou dicir eu as palabras. Ya que estamos aquí reunidos, para mí, xa ven borracho. Nena... Cala a boca, Mari Carmen, cala a boca, coño. Vou levantar esta copa polo chaval que trouxo Mari Carmen para casa. Un Mari Carmen, Jennifer. Trouxome este rapaz que para min é como un fillo unha persona que ven se lle ve, é un chaval de poucas palabras, pero ven se lle ve na cara que é unha persona que non esconde nada, que é unha persona limpio de polvo e paja, coño. Que é unha persona que ven se lle ve non como a outros que son os sinvergüenzas que andan clavando por aí xa desde os 15 anos. Así que salud e por vosotros, que viva esta relación moitos anos. Hai un móvil vibrando. Sí. Nesta casa apagan os móviles para comer. Sí, perdón. Ah, vale, vou agora mesmo, Mira, perdonade, teño que ir ao colexo buscar os fillos. Parece que os tres se meteron en problemas. Pachos. Como tres fillos? Quen ten tres fillos aquí? Eu. Eu teño tres fillos. Ah, bueno, por daquela nada, avisa a tua irmán que o sábado dimos sete, non os catro malos chavales. Veche que o tomaron ben. Tomaron ben. Os estamos exagerando un pouco, Nélida, de... Pero tú dicías antes en serio, que non levarías ben que viñeran outros fillos para casa. Chao. Eu, que sei, home, un, pero 13, adiós. Sí, agora vamos ir a... Tú sabes que cando está alguén nunha casa de fora, a veces non conoces ben os sitios, non? Sí, podes te equivocar de porta, non? Non che ten pasado, miñera unha vez? Non, eu non me equivoco. Non, pero digo, estar nunha casa de fora e abres unha porta que non é. Vámoslo ver. Vámoslo ver agora. Acción! Por onde ando, non vence arte, que está a réxime, non? Eu que sei, andara por aí e ti pensabas que tua nai fai a cea, pero depois nunca se senta a mesa. Perdón, teño que ir ao baño un momento. Parece que son gases, pero por si acaso. Ah, millor vai. Vai o baño do cuarto dos meus pais, que do pasillo está atascado, non vai a ser, que ainda por riba o reventes. Me cago na vía. O do pasillo está atascado. Vai para o baño, pero cando vai para o baño... ¡Reventame viva! Ramonciño, que foi? Ia ao baño, pero xa non foi falla, eh? Isto non é o que parece, eh? Equivocouse, meteuse na habitación. Chaval, caramba, logo fuche, macho, eh? Fuche rápido ou non fuche capaz? Debe ser o segundo porque traes cara pálida, eh? Carallo, tens a cara como se tuveras cal, eh? Tens la branca, que pasou? Top! Bicho, que lle pasou? Iba para o baño e abriu a porta da habitación e encontrou a súa sogra con outro. E agora que fai este chaval? Dillo a seu sogro ou cala a boca? Como lo ves? Eu penso que...
No que lle día tempo a falar mentras come, estou dicindo sempre. Tú crees que lle dirá seu futuro sogro que encontrou na habitación ou que calará a boca? Eu mellor calará a boca porque tamén ele o recibeu ben. Deixará de pasar, non? Deixará de pasar, sí. Vale. Vámoslo comprobar. Acción. Mira que cara blanca lle quedou, que pálida. Come yo, come, a ver se colle o color. Que hoxe, polo menos, non fixaron paella como todos os miércoles. Venga, vale. Eu xe unha cosa, por que dou-te mala cara? Que miras... Que miras a miña muller con outro na cama, me cago, vale. Que te puxaste nervioso? Escapou-te un chorizo. Viste a miña muller con outro na cama, o que? Pode ser, tranquilamente, eh? Non hai problema. Isto é unha relación liberal. A miña muller, e antes... Ten ese vicio. Non, non. E se eu non lle dou feito, normal que teña que ir buscar a fora que non hai na casa. Hai mulleres que necesitan eso igual que homens. Hai personas que necesitan outras relacións. Poden estar con un ou con outros. Como, por exemplo, Nélida. Sí, Nélida, sí. Sí, Nélida, sí. Non sei se o sabes isto, pero descubrimos-te. Unha infidelidade. Descubrirá... Deso nada. Non, non, teñas... Vou poñer as pruebas, ademais. Ai, mi... Sí, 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 sí. A ti, fuche infiel, e vámoslo ver aí. Nesa pantalla que ves aí, vamos ver unha infidelidade túa. A ti gusta este programa, non, Land Rover? Sí, sí, sí. Gusta este programa este, non? Sí. Nunca tirías... Non sería o día que van ese. Eh? Non, non, porque dices que tú estás contenta, non? Que a nosa relación... Estou contenta. Non necesitas máis nada, non? Que estás ben, non? Non. Se non estás ben, dimo, pero estás ben que a nosa relación, non? Sí, sí, estou ben. Estás ben, non? E entonces, por que pasa isto? Non sabes de que son? Love, Jorgito, George, meu amor, Xurxo, I love... ¡Ah! ¿Qué mosca que hemos picou? ¿Qué se rompeu? Hay que no vamos a ver esas que andan así, ¿qué? Grandes. ¿Qué? No temos ¿qué? A Jorge Dangos. Poñendo vos cornos con Super Piñeiro. Moitas gracias. Moitas. Poñendo vos cornos con Super Piñeiro. Ahora, deféndete. Eu pensei que estábamos ben, que estabas ben, e de repente vexo-te aí, no bandolero, ei? Home, claro que estabas no bandolero, pero eu non... Pero queres máis a él que a min? Non, eu quero vos os dous igual. Pero máis confianza teño contigo. Iso é verdade. Eu aí... Conozo, pero... Conócelo tal, pero prefieresme a min que a él, ¿verdad? É de menos talla. Yo los prefiero a... Que de menos talla. Dixo que era de menos talla. ¿Por qué te metes con el público? ¿Por qué te metes con el público? Me hizo buen consentido. Nélida, ¿cómo estás, cariño? Dixo que dixo ahora. Nin caso. Nin caso. Séntate, séntate. Hoy sí que dixo ahora al final. Non. Que te quería máis a ti. No, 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 que estou seguro que respeitou. Que era máis alto, máis joven. Digo eu, digo eu. Que eres nos sordos? E dímela, sí. Pero a ti máis porque le é de menos talla, dixo. Dixo ou non, dixo ou non. Ai, non xa faz, Piñeiro. A mi non me parece mal. Estas alturas de liga xa non me parece mal nada. No, no, no. Culpe del, que é un liante. É un liante. É un liante, é. É un liante. É xa como se dio o primeiro día.